Bo día, dende o Planetario da Casa das Ciencias queremos animarvos a observar o astro máis brillante despois do Sol e da Lúa, o planeta Venus. Recreamos co Estelarium o ceo de Galicia a comezos de agosto e miramos cara á zona do leste-nordeste. Estamos a pasar a noite e a iso das 4 da madrugada aparece Venus polo horizonte. Venus é o planeta máis brillante de todos os planetas, máis brillante que calquera estrela. Como o planeta non ten luz propia, reflicte a do Sol, o que ten Venus é unha cuberta permanente de nubes que reflicte moitísima da luz que recibe. Por iso brilla tanto. Semella un fermoso diamante colgado no ceo, de aí que leve o nome da deusa da beleza. Estamos nun bo momento para ollar Venus. Por unha banda, nuns días acada a súa máxima elongación, máxima separación do Sol visto dende aquí, dende a Terra. E así podemos velo un anaco durante a noite pechada. E tamén é un bo momento de brillo. Hai unha boa relación entre a distancia que se atopa de nós e a fase que presenta. Porque sí, visto ao telescopio, Venus presenta fases. Hoxe está situado na punta do corno do Touro, pero como planeta, Venus móvese entre as estrelas e como planeta próximo ao Sol móvese rápido. Se lle seguimos a pista, nuns días veremos como se afasta de Tauro para ir cara aos Xemelgos, outra destas constelacións zodiacais. Comeza a clarexar, Venus anuncia a chegada do Sol. Por iso falamos do luceiro da mañá. Noutros momentos vese ao sol por, entón falamos do luceiro da tarde, depende a que lado estea do Sol. Os antigos pensaban que eran dous astros diferentes, o astro da mañá e o astro da tarde. Xa no crepúsculo aparece o planeta Mercurio, sempre moi preto do Sol. Estes días Venus está rodeado de estrelas moi brillantes, Capela a Cabra, o Ollo Aldebarán do Touro e Betelgeuse, na rexamante constelación de Orión, que se deixa ver un pouco coa alba. Amence, perdemos as estrelas, perdemos Mercurio, pero Venus, co seu brillo poderoso, mantense aí ata que saia o Sol e encha todo de luz. E así, a piques de saír o Sol, marchámonos. Graciñas e ata a próxima.